continuar coa comisión. Entonces damos a benvida ao seguinte comparecente, don Xosé Manuel Tato, que é director xeral de urbanismo do Concello de Pontevedra. Don Xosé Manuel, a comisión ven funcionando con un turno do comparecente en torno a 20 minutos. Algún, desde logo, utiliza bastante máis, pero, bueno, en función do que se teña que dicir, sempre que o que se teña que dicir seña interesante, como houve algúns casos que sí, sempre se agradece. E despois, o que sí aí, sí que xa xiso máis é os portavoces dos distintos grupos parlamentarios, en donde van a ter un turno de preguntas para formularlle usted, e vostede volva a ter un turno 10-15 minutos para rematar. Ten vostede a palabra cando queira. Moitas gracias. E, bueno, en primeiro lugar, agradecer a oportunidade que se me brinda de comparecer nesta comisión, que para min é unha honra, non? E espero que os casi 25 anos de experiencia como operador xurídico, como directivo en materia urbanística nun concello, pois que podan servir para facer algún tipo de achega positiva ao debate, non? Ao eterno debate do urbanismo, non? Vou centrar en primer lugar a intervención sobre o texto remitido, e o vou a facer ante a ausencia dunha exposición de motivos ou dun informe de impacto normativo, chamando a atención sobre aqueles cambios, sobre os porqués daqueles cambios que eu considero máis sobranceiros, e opinando sobre algúns deles, non? Esos apuntamentos están así, bueno, deseñados un poquinho a todo correr por escrito, pois sobre todo para alguna achega a maiores de cuestións que para mí son moi importantes no día a día dos técnicos e dos operadores que despois nos concellos vamos a ter que enfrentarnos e vamos a ter que aplicar a legislación urbanística. Rematarei a intervención con unha diagnose do que para min é a situación urbanística actual e unha serie de propostas ou de conclusións que algunhas delas a mellor poden ter unha folla de ruta diferente á proposta no texto analizado. Texto analizado que a primeira lectura ou a primeira conclusión que se fai nunha lectura rápida é que máis con a nova lei a min me parecía unha especie de texto articulado e, se me permite a expresión, adelgazado da louga, da Lei 9/2002, con algunhas transcripcións literais e mesmo hasta algunha transitoria, como a sexta e a sétima, a remisión, a data de entrada en vigor da propia louga. Pero sí que unha lectura máis pausada nos leva a concluir que desaparece o apelido da louga e desaparece sobre todo o que é moito do pautado nesta relativo á protección do medio rural. En todo caso, creo que é plausible o intento de concreción e de adelgazar ou de simplificar o texto, aínda que entendo que en algúns casos se suprime demais e que esa supresión, se se aproba tal e como está, podría dar lugar a un incremento da inseguridade xurídica, a desaparición de algúns instrumentos útiles no día a día dos concellos, a renuncia a certos estándares de calidade no urbanismo e, sobre todo, tamén o adiamento ou a remisión a nivel regulamentario de certas determinacións necesarias no día a día das administracións con competencias urbanísticas. Tamén considero moi plausible o intento de consenso legislativo e, sobre todo, de poder poñer freno ao que eu considero unha sobreproducción legislativa urbanística con 9 modificacións, casi unha por ano, desde o ano 2003 que entrou en vigor a louga. Ben, xa centrados na análise do texto, o primeiro precepto que me chamou a atención foi o das regras interpretativas. Descoñezo por que no artigo 3 se abandona o criterio de que nos supostos de dúbida, que por desgracia son moitos nos operadores xurídicos e nos técnicos que teñen que aplicar o urbanismo, non se aplicaban eses criterios de menor edificabilidade, maior dotación de espacios públicos ou maior protección ambiental.
Tamén xa avanzando atopo certos cambios que poden atinxir a calidade da ordenación e algunhas cuestións que poden para mí ser perigosas no día a día e na interpretación da norma por parte dos operadores xurídicos, dos secretarios e dos arquitectos municipais, como por exemplo a desaparición na definición del suelo urbano do artigo 13 da referencia a redes públicas de características axeitadas para servir a edificación existente ou permitida polo plan. Isto nos leva a preguntarnos si pode haber suelo urbano sin esas redes públicas, si se pode resolver, se vai a poder resolver por medios propios e en ese caso quen garante as condicións mínimas sanitarias, de potabilidade, etc. ou de separativas no caso da rede de saneamento. Xa entrando no que é a regulación do suelo de núcleo rural, a enésima modificación da definición, se introducen unha serie de cambios e eu entendo que esos cambios que se introducen van na liña da desprotección dos núcleos rurais. Esa desaparición dos núcleos complexos ou esa renuncia a falar dos núcleos afectados pola lei de costas e unha serie de cambios no réxime ou nos usos do solo poden levar a consecuencias que eu creo que non son desesables. Por exemplo, no artigo 22, que regula os usos do núcleo e as actuacións incompatibles, desaparece a prohibición de demolición en calquer clase de núcleo, agora se circunscribe aos tradicionais, e eu entendo que esa prohibición ou esa actuación incompatible da demolición das edificacións existentes que no seu día se introduciu por a Louga foi unha norma moi positiva e que evitou en moitos concellos a desaparición do pouco ou do moito do patrimonio ou da arquitectura tradicional que existía. É dicir, hasta o ano 2003 calquera cidadán que compraba unha parcela nun núcleo o primeiro que facía era presentar un proxecto de demolición da edificación existente. A partir da prohibición razonable coas excepcións que se establecen na Louga, pois se optou máis pola rehabilitación e pola posta en valor do noso propio patrimonio. Tamén me sorprende a desaparición da sección terceira do título sexto da Louga relativa ao fomento de conservación e rehabilitación das edificacións tradicionais ou cuestións que aparentemente poden ser menores pero que, como dixen ao principio, no día a día dos concellos son moi importantes, como que as cesións que se fan á hora de construir ou de rehabilitar nos núcleos se documenten con un documento público, con un plano, porque son cuestións que pouco a pouco foron xa callando no día a día ou no acervo urbanístico e na cultura urbanística do país. Respecto do solo urbanizable, se introduce un cambio do carácter residual que existía hasta ahora e, aínda que considero positivo que desaparezca o solo urbanizable non delimitado, creo que quizáis vai sendo hora mellor de darlle unha volta en este país que ten un réximen propio de asentamento no rural e ten un réximen propio de núcleos, de regular ou darlle unha pensada ao réxime do solo urbanizable e no sentido de limitalo a aqueles urbanizables que se refiran a usos industriais, comerciais, si se quere, de vivendas protegidas e circunscribilo ou limitar o resto do solo urbanizable ao que pode ser o crecemento da malla urbana do solo urbano ou ao crecemento ordenado ou expansión dos núcleos. Senón, podría suceder o que acontecía hasta ahora, onde había unha lei inicialmente moi regulamentista que protexía moito dentro dos núcleos e na parcela de al lado de repente aparecía un urbanizable de 30 ou 40 vivendas pareadas que non tiñan que cumprir esos parámetros de protección que se establecían na Louga. En todo caso, o que estou dicindo vai no mesmo sentido no que se dice nos informes que fai a Consellería aos plans xerais da necesidade de, antes de prever novos desenvolvementos, rematar a cidade urbana, os espacios intersticiais ou nos obxectivos da recente lei estatal de rehabilitación, regeneración e renovacións urbanas. É dicir, apostar pola sustentabilidade económica e medioambiental e non pola ocupación masiva do territorio. Donde máis cambios hai respecto da protección do medio rural, evidentemente, é no novo réximen do rústico.
cambio de denominación, cambio de definición, xa o plan non pode establecer medidas adicionais de protección, xa o plan non pode establecer ou protexer especialmente aqueles ámbitos que na súa aproximación á realidade considere convenientes polos seus motivos ou polos seus valores productivos, culturais ou dignos de protección, e ademais con unha regulación que vai a dar, ademais da menor protección, maior inseguridade xurídica. Os, para min, preceptos máis perigosos son os artigos 33 e 31.5 que habilitan a posibilidade de excluir do solo rústico protegido ámbitos urbanísticos para un desenvolvemento, se dice algo así como urbanístico racional. Eu creo que esta posibilidade, que ao mellor pode ser positiva nos concellos de menor presión urbanística, nas grandes cidades van a dar lugar a que se xeneren continuos indiferenciados de amplia extensión e densidade que non gardan relación co asentamento tradicional dos municipios, como sucesivamente advirte o Goberno autonómico a hora de aprobar plans que plantean este tipo de actuacións. En todo caso, eu creo que é fundamental que esas posibilidades nos concellos pequenos partan sempre para incluir ou para incorporar ao proceso de desenvolvemento urbanístico solos que eran protegidos, que se asegure, que se justifique a perda dos motivos que justificaron esa protección. Non entendo tamén por que desaparece o solo rústico de especial protección agropecuaria ou forestal, ou, por exemplo, a determinación expresa das zonas de risco de inundación no solo de protección de augas. Nin tampouco a necesidade da conformidade expresa da administración sectorial correspondente para que o Concello poda protexer especialmente certos ámbitos. Tampouco entendo moi positivos, sobre todo en estes concellos de toda a costa ou das grandes vilas, a reducción das parcelas mínimas de 4.000 a 2.000 metros ou a generalización da posibilidade de usos residenciais ante que sea vencellados as explotacións agrarias, e entendo que ademais é como se dixéramos dúas varas de medir, unha respecto do urbanismo cada vez máis limitado, es decir, sin posibilidade de establecer normas adicionais de protección ou incluso con unha peor regulación en cuestións como, por exemplo, as alturas das edificacións que se poden autorizar en rústico, que antes, en momentos puntuales ou para as necesidades da produción agrícola se podían sobrepasar os límites de altura, e, sin embargo, a cada vez menor limitación para todos os instrumentos de ordenación territorial. Es decir, o eterno choque entre o urbanismo e a ordenación do territorio con dúas varas de medir totalmente diferentes. Aos concellos se nos cuestiona a posibilidade dun crecemento ordenado do suelo urbano ou dos núcleos rurais e, sin embargo, os instrumentos de ordenación do territorio desollen totalmente o carácter de rústico protegido por protección forestal, por algún tipo de protección paisaxística, de patrimonio cultural ou de calquer outro motivo. Aparte destes artigos que citei anteriormente, discrepo tamén da imposibilidade do artigo 55 da disposición transitoria primeira de que o PSOM poda conter esas normas adicionais de protección. Imaginen vostedes un concello, por exemplo, como Sanxenxo, que quera ser un concello turístico e que non poda no seu plan xeral establecer ninguna prohibición ou limitación a maiores para novas canteiras ou para outro tipo de actuacións que a lei vai a permitir dentro do suelo rústico, ou por que o Concello de Pontevedra, donde un momento dado hai un problema con unha por 5 solicitudes de crematorios, non poderamos establecer normas adicionais de protección en suelo rústico como sí que podemos facer actualmente. En canto ao planeamento, sorpréndeme ou non entendo cal é o motivo para que desaparezcan
para o suelo terciario os límites de sostibilidade do artigo 40 que se varían ou pois os estándares ou as reservas de zonas verdes, espacios libres e equipamentos. Non sei se o que se trata é de seguir favorecendo pois a implantación de grandes superficies comerciais, que parece que a realidade nos demostra que acaban morrendo de sobredose, non? E despois de arruinar o comercio polo medio do local, como acaba de acontecer na Coruña, ou cal é realmente o motivo desta supresión, como tamén descoñezo e non comparto a supresión das reservas de sistemas xerais no plan xeral de zonas verdes, espacios libres e equipamentos. Eu que levo, como dixen ao principio, moitos anos no Concello, os operadores xurídicos municipais ao principio nos queixábamos das leis que viñan de Madrid que non reconocían a nosa identidade propia e tiñamos problemas pois a hora de parcelar en núcleo pola definición que había de núcleo ou porque non era unha clase de solo específica, pero tamén agora entendo que pode haber dúas Galicias urbanísticas e que ao mellor non é o mismo ou non ten que ser a mesma a regulación dos núcleos, a regulación do suelo rústico pois en Pontevedra que na Pobra de Brollón, e que na Pobra de Brollón pois non pasa nada para que se reduzca porque se desprotexa, pero en Pontevedra ou en na Coruña e nos seus alrededores sí que pode ser moi perigoso, moi perigoso medioambientalmente, económicamente e ademais pola propia calidade da ordenación. Se siguen mantendo certas reservas como das plazas de aparcamento que se veñen arrastrando na legislación urbanística e que entendo que impiden en suelo urbano non consolidado outros modelos de crecemento diferentes, de crecemento da cidade compacta ou digamos políticas de mobilidade alternativos, porque aboca a unha tipoloxía de cidade diferente ao que era a cidade tradicional. E hai outra serie de modificacións que están aí na documentación e nas que non me vou a referir. En canto á elaboración do plan, eu sempre aboguei porque o plan tiña que ter menos documentación ou a documentación máis sinxela. Sin embargo, prácticamente, se lemos o artigo 56, a documentación prácticamente é a mesma, aínda que, curiosamente, desaparecen aquelas referencias á protección do medio rural ou ás parroquias que eu entendo que lle dan coherencia ao sistema de núcleos e que eu sempre reclamei ese ámbito de ordenación do territorio que sería a parroquia similar ao que sería o distrito no suelo urbano, en o que podrían xenerarse núcleos de centralidade parroquial nos que se establezcan unhas reservas mínimas de dotacións para achegar esas dotacións públicas, eses equipamentos ao cidadán, e sobre todo nos concellos que teñen moita extensión e que teñen moitos núcleos de población. Aínda que semella que hai un intento de axilización do planeamento, sin embargo, se introducen ou se duplican informes. Por exemplo, no artigo 59 hai un informe a maiores. Resulta que agora os técnicos e xurídicos municipais van a ter que emitir informes sobre a legalidade da ordenación e a calidade da ordenación en dous momentos. Un rematada a fase de elaboración e outro antes da aprobación provisional. É dicir, eu creo que iso non vai na liña que sí que se recolle no artigo 59.4 de que a Consellería centralice a solicitude de todos os informes sectoriais, igual que vai na liña de que a Consellería forneza aos concellos de toda a información que precisen para a elaboración do plan. En todo caso, esta centralización na petición de informes solamente vai afectar a unha parte, porque eu teño contado hasta 27 informes sectoriais que hai que emitir a la hora de elaborar un plan xeral e algúns, como de costas do Estado e da Xunta ou a de estradas estatais, en dous momentos procesuais diferentes. Desaparecen, por exemplo, no artigo 64 nos planeamentos de iniciativa particular as fianzas ou as garantías que, sin embargo, a continuación no 109 sí que se manteñen como causa dos incumprimentos das obrigas de urbanización. Eu entendo que era positivo e que evitaba desenvolvementos especulativos. E desaparece tamén as referencias dentro do abano de posibilidades dos plans especiais de protección a que estes afecten a áreas forestais ou a
a protección e rehabilitación da arquitectura rural e da arquitectura tradicional. Estimo que sí que se poden introducir mecanismos simplificativos na tramitación do planeamento de desenvolvemento, exactamente igual que se centraliza a petición de informes sectoriais no plan xeral, se podría facer tamén nos plans especiais ou incluso chegar a suprimilos esa necesidade de informes, porque ao final a administración sectorial vai a ter que intervir na autorización das obras e se supón que esa autoridade sectorial, ese órgano sectorial xa informou o planeamento xeral que desenvolven. E tamén non entendo ou discrepo das variacións que se introducen na modificación dos plans. Por un lado, desaparece a diferencia entre modificación e revisión, desaparecen as flexibilidades nos supostos de rústicos afectados por lumes, pero singularmente chamou a atención a desaparición das trabas materiais e formais para os cambios de clasificación ou as modificacións do solo rústico, donde eu insisto que sigue sendo necesario a justificación da perda dos valores que motivaron a súa protección ou, por exemplo, todo tipo de modificacións cualificadas como eran aquelas nas que había un incremento de intensidade ou que se afectaban a zonas verdes e espazos libres. Do réxime de fora de ordenación, solamente decirlles que todos os meus compañeiros, non solamente do meu concello, sino de todos, me dicen por favor que se lle dé unha volta á regulación deste réxime que non acaba de clarificarse, seguimos sin saber cales están suxeitos a relación total ou parcial e cada concello, ao final, incluso hasta dentro do concello, hai unha ou dúas criterios interpretativos diferentes sobre o réximen de fora de ordenación. Parece que incluso hai quen aboga que era mellor o inicial da louga que as sucesivas modificacións introducidas. En canto á execución dos plans de ordenación, moi brevemente, aparte de que se siguen desaparecendo límites para os proxectos sectoriais respecto ao cumprimento das reservas e dos límites que sí que se establecen para o urbanismo, hai unha serie de modificacións que non entendo moi ben, pois, por exemplo, por que se suprime na modificación dos polígonos o límite do 20%, ou porque no contido do expediente de que distribución non se suprima referencia aos inmuebles catalogados ou aquelas edificacións con máis menos un 15% de aproveitamento que facilitaban moito a xestión do solo urbano non consolidado e dos solos urbanizables. Por que desaparecen a definición das cargas de urbanización, que eran moi ilustrativas, e, sobre todo, por que desaparece unha ferramenta que para min estaba ben regulada e era eficaz para os concellos, como é a dos procedementos de tasación conxunta. É dicir, unha das cuestións máis discutibles que eu lle encontro no texto é o adiamento regulamentario, a remisión a unha futura regulación a nivel de regulamento, cando sabemos que aquí en Galicia, desde o ano 85, que se aprobou a LASGA, a Lei 11/85, desde ese ano, que eu saiba, solamente se aprobou un reglamento de disciplina urbanística, que ademais é anterior á propia louga, e este tipo de determinacións legais abocan aos concellos a volver a ter que aplicar un regulamento de xestión urbanística estatal do ano 78, a volver a ter que publicar no Boletín Oficial do Estado e a facer moitísimo máis longos e complicados os trámites para un procedimento expropiatorio, ben sea sistemático ou asistemático. O mesmo, tampouco entendo por que se adía a regulación regulamentaria a exclusión da expropiación, o cal tampouco é positivo ni para os concellos, nin siquiera para organismos autonómicos como IGUS ou Xestur, que utilizan ese tipo de figuras habitualmente. E, no título referido a patrimonios públicos do solo hai moitísimas referencias ao adiamento regulamentario de cuestións ou de determinacións que actualmente están recollidas e que son instrumentos e ferramentas ás que os concellos poden acudir. En canto á cuestión da intervención na edificación de uso do solo e disciplina urbanística, aparte de algún erro que aí se aprecia con respecto ao regulado na recente Lei de Emprendemento,
as determinacións que máis me chamaron a atención foron as relativas ás ordes de execución. Unha regulación que eu entendo que é totalmente excesiva e desproporcionada. Un concello como Pontevedra dicta anualmente unhas 200 ordes de execución. Esas ordes de execución, pois a mitad, máis ou menos 100, son por motivos de seguridade, porque hai un inmoble en mal estado, a cornisa que se cae ou a tella que voa hacia a vía pública. Pero outras 100, habitualmente nun concello moi urbano como Pontevedra, son basicamente por limpezas, por falta de limpeza de predios. Unha limpeza dun predio que a mellor na realidade a execución subsidiaria pois estamos a falar como moito de 100 ou 200 euros. Bueno, pois con esta regulación legal o Concello vai a verse obligado a anotar mediante nota marxinal no rexistro da propiedade o acto aprobatorio da orde de execución. Ao final vai salir máis caro a anotación no rexistro, máis caro en cartos e en tempo que a regulación potestativa ou en todo caso a regulación tal cal está actualmente. Non teño tempo para pararme nas divisións e segregacións en solo rústico. Se establece unha regulación máis permisiva, máis inseguridade xurídica. Non entendo moi ben que vamos a ter que facer naqueles supostos de divisións de predios por o planeamento, porque se dice que non se someten a licencia, pero tampouco están dentro dos supostos de declaración de necesariedade, con lo cual cada concello vai a ter o seu propio criterio. Ou por que seguimos con esa diferenciación entre división e segregación que agora se rebaixa a unidade mínima de cultivo e se mantén o concepto de parcelamento. Es decir, como vamos a poder autorizar unha división en suelo rústico se está motivada para construir unha vivenda vinculada a unha explotación agrícola? Vamos ter que declarar a inedificabilidade de algún dos lotes ou non? Como casamos os dous institutos jurídicos da segregación e do parcelamento? Bueno, tamén descoñezo o motivo de por que desaparecen no artigo 162 todo o abano de medidas cautelares complementarias das que dispuñan os concellos para garantizar a suspensión efectiva dunha obra, como eran o precinto, as órdenes de retirada de suministros, o de maquinarias, multas coercitivas, etc. En absolutamente todos os supostos de disciplina urbanística é o Concello o que ten que paralizar a obra, ainda que sea as medidas de reposición de legalidade ou sancionadoras de competencia autonómica. E aquí había un abano de mecanismos que eran moi efectivos e aos cales os concellos podían acudir sin ter que bucear na legislación dispersa ou nun reglamento como o reglamento de disciplina que, insisto, é anterior incluso á propia louga do ano 2002. Na protección de legalidade en suelo rústico se mantén o paradoxo, se amplía a competencia da Xunta, pero se mantén o paradoxo que xa se produciu no ano 2010, que é o seguinte, es decir, aquí pasamos de non haber para as actuacións prohibidas en suelo rústico plazo para a caducidade da acción de reposición a un plazo xeral de 6 anos. Co cal, unha actuación prohibida en suelo rústico, a infracción urbanística ten un plazo de prescripción de 15 anos e a acción de reposición de legalidade ten un plazo de 6 anos. Ao mellor era excesivo ou pode dar lugar a inseguridade xurídica que non haxa plazo, pero sí que entendo que deberían de unificarse os plazos de prescripción da infracción urbanística e de caducidade da acción de reposición de legalidade. Tamén descoñezo por que desaparece da tipificación como infraccións graves no artigo 170, pois daquelas infraccións das condicións de uso e edificación establecidas para o solo do núcleo rural ou dos incumprimentos por parte das empresas suministradoras da orde de corte dos suministros, que van na mesma liña do que apuntei fai un momento. E incluso, pois tamén xa en outro orde de cosas, no título referido ao título 8º da louga, por que desaparece calquer tipo de referencia aos convenios urbanísticos. É dicir, está claro que a potestade de planeamento non se pode transaccionar, pero sí que, sobre todo nos convenios interadministrativos, eran unhas ferramentas útiles para os concellos, e eu creo que tamén para a administración autonómica e para a administración xeral, e a regulación formal de como se integraba o texto do convenio no expediente de modificación puntual, pois sí que evidentemente tiña a súa virtualidade e a súa importancia. Ben, con respecto ao réxime transitorio e ás disposicións adicionais do proxecto, pois chamame a atención porque ou non entendo por que desaparece a acción pública urbanística e a súa regulación.
Entendo que na disposición adicional segunda non se utiliza unha boa técnica xurídica e en todo caso se incumplen os principios de publicidade das normas e de seguridade xurídica cando se dicen que quedan modificadas toda a legislación sectorial que vaya en contra do establecido nesta lei respecto dos informes aos plans xerais, sobre todo porque non é solamente que se centralice na Xunta, sino que, por exemplo, este mesmo Parlamento o ano pasado aprobou a Lei 8/2013 de 28 de xullo de Estradas, donde no seu artigo 23 se determina que o informe do Plan Xeral en materia de estradas se ten que solicitar antes da aprobación inicial. É dicir, o íter procedimental no que hai que pedir o informe é diferente ao que se regula na propia lei urbanística. Por lo cal, o texto, tal cual está da disposición adicional segunda, pode dar lugar a moitísimos problemas interpretativos e a moitísimas incluso demandas judiciais, non? En canto ás transitorias, non se nos dice, como decía Louga, que facer co solo urbano non consolidado que non está en polígonos, como definimos os polígonos, e tamén me parece un pouco excesivo que ao urbanizable non delimitado dos municipios con plans non adaptados á Louga non se establezca ningún tipo de matización con respecto á aplicación inmediata do régimen de rústico. É dicir, vai dar o mesmo que ese urbanizable non delimitado xa teña aprobado o plan de sectorización, o instrumento de equidistribución ou o proxecto de urbanización. É dicir, vai a ser exactamente o mismo que en todos os estadios do desenvolvemento, de planeamento e da execución xurídica e material. Eu creo que eso compría aclaralo para evitar tamén malas regulacións. E xa, para rematar, quería facer 4 apuntamentos sobre o que eu entendo que pode ser unha diagnose dos problemas actuais do urbanismo e unhas propostas para o debate. Eu entendo que hai 3 grandes problemas no urbanismo actualmente. Un é o marco legislativo enmarañado e cambiante e con moitísima falta de estabilidade, con unha hiperregulación e con unha heteroxeneidade das normas que se aplican ao urbanismo e que dá lugar, en moitos casos, a maioría dos problemas de inseguridade xurídica. Vésase, por exemplo, a anulación do Plan Xeral de Ourense por a normativa de telecomunicacións, e que, sin embargo, frente a esa sobreproducción ou hiperregulación legislativa, seguimos a día de hoxe sin ter reglamento de planeamento, reglamento de xestión urbanística ou plans territoriais integrados ou normas técnicas de planeamento que se volven outra vez a recoller como un instrumento que pode ser moi útil e moi eficaz na nova lei que se trae a debate. Tamén entendo que é necesario, aunque xa non depende tanto deste Parlamento, a necesidade de racionalizar a incidencia do urbanismo, sobre todo da legislación sectorial estatal, que descoñece en moitos casos, vesas estradas ou costas, o noso propio réximen xurídico urbanístico ou as clases de solo propias deste país, como poden ser os núcleos rurais. E respecto á terceira das cuestións sería a necesidade de repensar, como se decían nas bases do 2012, o reparto competencial concorrente. Aínda que en principio parece que estaba claro desde o ano 97 cal era o papel de cada unha das dúas administracións, a Xunta debería de decir que se pode facer e o Concello como, nos termos da sentencia do 97, determinar onde, cando e como deben de surdir os novos asentamentos. Na base ou na práctica, a lei o único que fai é suprimir competencias municipais, restringir a autonomía municipal e, sin embargo, dar vía libre a todo tipo de intervencións en materia de ordenación territorial. Eu entendo que ese camiño non é o correcto, que o camiño correcto é rematar coa opacidade, coa complexidade do urbanismo e co exercicio moitas veces tutelante da competencia autonómica, sobre todo a hora da aprobación dos plans. Sí que entendo que é necesario, con moita calma e sin presa, facer unha lei consensuada, e entendo que a estas alturas do partido que é factible xa chegar a unha especie de un consenso, digamos, a un pacto do territorio, como lle queran chamar, que defina de unha vez por todas que parte do territorio debe quedar excluída na transformación urbanística
e que, ademais, o principio a observar como faro, luz e guía do urbanismo é que a masiva ocupación do territorio non é nin económica nin ambientalmente positiva. E aí temos todas as experiencias de desregulación do suelo rústico e as nefastas consecuencias que tuvo hasta ahora. Entón, nese sentido, como xa apuntei, entendo que procede repensar o suelo urbanizable, diferenciar o réxime de suelo rústico e de núcleo segundo o tamaño e complexidade do concello e, ao mesmo tempo, introducir mecanismos na planificación municipal que fagan que lei tras lei e goberno tras goberno non sigamos instalados no fracaso do número de plans, de concellos, que teñen un planeamento xeral aprobado. E sobre esa cuestión en concreto, pois eu entendo que para aprobar os plans e para que non se cortocircuiten as relacións entre as dúas administracións, pois sería bo que en un momento inicial a propia Xunta de Galicia, que dispón dos medios técnicos, cartografía e capacidade de coordinación con todas as previsións dos sistemas xerais de ordenación do territorio, lle facilite aos concellos de forma moi clara cales son os ratios de crecemento que poden aos que pode chegar o plan xeral e en que períodos de tempo, cales son os núcleos rurais dese concello e as posibilidades de ampliación desos núcleos, que zonas teñen que estar totalmente protegidas e nas que non se pode intervir, cal é a previsión das grandes liñas de ordenación do territorio, como poden ser os viais ou calquer outro tipo de políticas sectoriais autonómicas, e, sobre todo, insisto en aplicar a premisa de non seguir urbanizando mentras non se remate a malla urbana e mentras non se compacte definitivamente a cidade. Entendo que poden haber tamén outra serie de alternativas, por exemplo, como a delegación de competencias nos concellos de máis de 50.000 habitantes que xa se teñen empregado en legislacións anteriores, que hai que seguir abondando ou afondando na simplificación do documento e que, ademais, existen outra serie de propostas que poden ir na vía de que nos concellos pequenos ou nos concellos de menor población pois se siga ou se permita que se fixe población e que se instalen actividades productivas sin necesidade de facer unha regulación xeral que nos concellos que sí que temos máis presión urbanística ou que tivemos e se supón que vamos a volver a ter, pois se estrague o territorio que todavía está protegido. Moitas gracias, don Xosé Manuel. Ten agora o turno de palabra por parte do Bloque Nacionalista Galego, dona Ana Belén Pontón. Ben, moitas grazas. Eu darlle en primeiro lugar a benvida, as desculpas por este retraso tan longo que temos nesta comisión e, sobre todo, agradecerlle as súas aportacións que penso que, non só constatan un coñecimento da modificación legal sobre a que estamos falando, sino tamén, creo que ideas interesantes en relación cos cambios que se deben ou que deben de operar no marco normativo, porque nos entendemos que esa é unha das cuestións importantes. Valoramos desde o BNG que hai unha inadecuación evidente da lei do solo, que fora de honrosas excepcións, como considero que o Concello de Pontevedra, o urbanismo no noso país ten graves problemas, ten unha situación realmente difícil e entendemos que nese diagnóstico pode haber bo ou mal facer, pero é evidente que a legislación ten que ter algún tipo de incidencia. Entón, nese sentido, si nos gustaría, e tampouco non vou a facer moitas máis preguntas porque creo que hai unha exposición moi ampla, si nos gustaría coñecer a súa valoración sobre a legislación actual, se considera que esa norma pois habería que darlle unha reformulación a fondo e, por lo tanto, cambiar o propio paradigma. Gustaríanos coñecer a súa opinión sobre ese aspecto e logo sobre cuestións concretas do proxecto, simplemente dúas ou tres cousas que nos parecen importantes e que non tocou vostede na súa intervención.
polo menos dunha maneira profunda. A primeira é como valora vostede o impacto que pode ter a reducción da porcentaxe de vivenda protexida no planeamento, se iso especificamente considera que un paso que ten lógica ou que realmente un paso atrás a hora de garantir que o acceso dos cidadáns á vivenda. Creemos que esta é unha cuestión importante neste momento, que aínda que as políticas de vivenda non dependan única e exclusivamente da planificación urbanística, si consideramos nós que ten algún tipo de incidencia. A segunda cuestión sería se considera vostede que os procesos de participación pública no urbanismo, tal e como están conformados, son suficientes, e tamén a transparencia na tramitación e en todo o procedimento urbanístico, se é suficiente ou aí se podería tamén avanzar dunha maneira clara. E logo, creo que quedou evidente a súa posición, polo menos crítica, en relación coa nova regulación da lei en todo o que se refire á protección do medio rural, mas si concretamente nos consideramos que hai unha parte que sería importante protexer, que todo aquilo que ten a ver coa base productiva do noso país, e nese ámbito, a terra é unha peza clave. Entón, se vostede considera que no caso concreto dun país como Galiza, que ten claramente unha vocación agrogandeira, non debería de ser unha cuestión estratégica que as terras destinadas a cultivo mesmo tiveran algún tipo de consideración preferente fronte a outros usos, que a nos parece que podería ser unha cuestión estratégica á hora de planificar cal é, o papel productivo de Galiza. E por a nosa parte nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, dona Ana Belén. Ten agora o turno de palabra por parte da Alternativa Galega de Esquerdas, o señor Fajardo. Bueno, moitas gracias. Moi brevemente, porque a verdade é que a estas horas é complexo xa hilar un mínimo de coherencia no discurso. Pedir disculpas por este retraso e que tivera que comparecer neste momento. Agradecer o documento que nos achega, porque moitas das preguntas que eu tiña plantexadas están aquí recollidas, cal é o seu planeamento e a súa posición. Hai coincidencia en moitas delas, sobre o tema de reservas, o rústico e cuestións moi importantes, pero eu tampouco quero ir moito máis alá do que vostede plantexa neste documento e o que puedo decir, pero hai unha cuestión que non ven reflectida, ou creo que non me reflectida nunha breve inclusión no documento, e o que podo escutar, e me gustaría saber cal é a súa posición, porque nos creemos que os parlamentos, para que teñan, que pervivencia, deben de ser consensuados, pero non só entre os entes políticos que toman a decisión, sino co conxunto da cidadanía. Entón, que mecanismos de participación cidadá poden servir para mellorar este tipo de actuacións, non máis alá dese momento de exposición pública de que é lo mío, non, sino de participación cidadá previa que permitan consensuar documentos que sean aceptados por unha maioría, non? E o respecto do tema da protección, sobre todo do suelo rústico, a desaparición dos régimes de especial protección agroario e agropecuario, por exemplo, se vostede cree que sería suficiente con deixalo como estaba na normativa da LOG actual, ou cree que incluso habería que ir a cara máis especificacións deste tipo de suelos, debido que non son os mismos, nin teñen nada que ver os suelos desta protección da costa que os do interior, e sería bo non só que non desaparecese, sino que incluso se contemplase algunha figura máis neste sentido. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señor Fajardo. Ten agora o turno de palabra a doña Patricia por parte do Grupo Socialistas de Galicia. Gracias, presidente. Bueno, eu reitero a benvida por parte exactamente igual que o resto dos deputados. Reitero pedir desculpas por este retraso e agradezo a súa brevedade no seu documento, que a estas horas da tarde a verdad que creo que agradecemos todos. Partindo das súas reflexións sobre os problemas básicos no urbanismo, eu pregúntome se estas reflexións non valerían tamén para calquera outro tipo de materia que non fose urbanismo, porque a primeira delas é que existe demasiado marco legislativo respecto desta materia, pero parece que na actualidade hai demasiado marco legislativo para casi todas as materias, porque non se pode concentrar toda a información ou toda a normativa nunha soa norma, ou polo menos nas mínimas normas posibles, o que dificulta xa non acceder a elas, senón ademais ser capaz de refundir e aplicalas entendendo o seu espírito conxunto, que iso é o realmente complicado. A min gustaríame
plantexarlle quizáis isto supera un pouco as conclusións desta propia comisión, e é si usted dixo que un dos problemas básicos era que a legislación estatal non ten en conta a idiosincrasia de cada territorio, de cada comunidade autónoma, e si eso pode ser xustamente porque non existe, porque o Senado non actúa como Cámara de Representación Territorial en realidade, e porque hai pouca conexión entre o que fan cada Parlamento Autonómico ou cada Asamblea Autonómica co que realmente fan as Cortes en Madrid. E tirando por ese camiño, si parece que esta lei ou este borrador nos aboca a un determinado modelo de cidade, isto pode supoñer que esta lei o que está intentando é limitar a autonomía local, a autonomía dos concellos, nunha competencia que era prácticamente propia e casi amplia nesta materia. As outras preguntas son moi concretas, son si para vostede sería razonable que esta lei recollese diferentes tipos de plans segundo se tratase de unha cidade grande, unha vila ou un pobo máis pequeno, e si facendo referencia expresa ao artículo 167 o da imprescriptibilidade ou non da acción para a reposición da legalidade, entendo que agora é imprescriptible, non hai un plazo específico, e que, sin embargo, con este borrador se vai recoller un plazo moi curto, polo que lle entendín na súa explicación, pero, bueno, me gustaríame que incidise un pouco niso, porque tal e como entendín eu, quizáis un plazo moi amplio pode implicar unha inseguridade xurídica para os propios cidadáns respecto da posibilidade de ir contra eles expresamente. E, por último, si lendo este borrador, para usted esta lei debería ser únicamente para o chan urbán e o rústico merecería unha norma aparte ou unha repensada aparte desta legislación. Gracias. Gracias, dona Patricia. Ten agora o turno de palabra polo Grupo Parlamentar Popular, don Román Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente. Benvido, señor Tato. Obviamente tamén pedir desculpas polo retraso, pero, bueno, ao final estas comparecencias están dando moito máis de sí, e certamente os tempos de intervención están sendo generosos, porque creo que é positivo para os que aquí estamos, é positivo tamén positivo desta comisión, que non é outra que escoitar as persoas con experiencia, con coñecemento, a súa diferente forma de ver, de interpretar o urbanismo, e que sexamos capaces de recopilar as súas os plantexamentos das persoas que interveñen neste caso. Agradecemos que teña feito o esforzo de pasarnos por escrito os seus plantexamentos. Vemos que certamente plantexar un marco normativo no eido da xestión urbanística é certamente complexo. Ao longo das sesións maratonianas que estamos tendo, estamos vendo como xulden moitos aspectos que nos levan a ver ou nos levan a pensar que se atendemos a un ámbito, a mellor se atendemos a outro e viceversa. Aquí teñen comparecido organizacións agrarias, sindicatos, profesionais, colexios profesionales, etc. E sempre vemos que a veces xulden contradicións nos propios plantexamentos, e iso realmente dá pé á dificultad que ten atopar unha clave de bóveda no cual todos podamos estar de acordo. Nos grandes eixos vertebradores do discurso político estamos todos de acordo, que sea flexible, que sea fácil de xestionar, que sea consensuada, etc. E outra cousa moi diferente é a que lle chamamos o consenso, a que lle chamamos digamos a flexibilidade, ou a que lle chamamos que haya menos tramitación administrativa. Certamente, unha cuestión que tamén estamos vendo no día de hoxe coas persoas que tamén compareceron antes, que son persoas que están moi vencelladas á xestión diaria do planeamento e á planificación do mesmo, é a propia figura do plan. Tamén, en certa medida, que se dixo aquí. É dicir, a lei abre unha norma ou abre a posibilidade de pôr en marcha un plan básico para aqueles concellos con menor complexidade urbanística do país, que son moitísimos, pero certamente onde se está xugando en certa medida o futuro urbanístico e territorial do país é nos entornos urbanos das cidades e das vidas do país.
En ese sentido, pois, tamén se dixo o día de hoxe que moitas destas vilas ou cidades están con planeamentos moi obsoletos, que non están adaptados á nosa realidade urbanística actual, e que obviamente o que pode ser accesioso ao público, o que son os estándares, as intensidades do uso, da ocupación, as edificabilidades de fai X anos, pois non concordan coa visión que podemos ter hoxe en día. E en ese sentido, pois o feito de non ter planeamentos estandarizados cos criterios actuais nos levan a situacións que teñen demandado en diferentes sitios, se cita habitualmente Foz, Barreiros, etc. Eu un pouco a reflexión que lle plantexo a vostede, que tamén é colectiva, ten surgido en moitas ocasións, que é o que nos está levando aos concellos, digo, nos está levando en general, sin concretizar, en moitas ocasións, a que os concellos sexamos reacios a avanzar na renovación dos planeamentos urbanísticos. É que moitos deles, no ámbito rural ou no ámbito urbano, sigan mantendo marcos ou planeamentos urbanísticos con moitos anos que tenden a veces a facilitar ou a promover unha ocupación do solo ou un desenvolvemento urbanístico que, visto que as perspectivas de hoxe, sobre todo aqueles planeamentos previos á legislación do ano 97, pois nos parecen extraños, non? Falábamos o caso de Foz, que tamén se pode falar o caso de Barreiros, ou outros que xa se dixeron en esta sala. En todo caso, eu non me vou a facer máis cuestións, porque xa son as 4 da tarde, creo que xa a estas horas xa temos ganado, como suele dicirse, o xornal e o xantar, sobre todo o xantar, non? Pero xa, sin máis, pois lle agradezco outra vez que teña feito o esforzo de pasarnos esta documentación, que seguro algunhas das ideas podrán ser interesantes, se podrá reflexionar sobre elas, e sobre todo o que nos facilitará é a elaboración de dictamen, porque ao final o que se plantexa é que con este novo, digamos, con desta comisión salga un dictamen que poida ser posteriormente empregado por a administración e mesmo tamén por os diputados para poder aportar cuestións de interés ao novo marco xurídico que se plantexa e sacar unha legislación, como creo que é o desexo de todos, que teña vocación de permanencia e que nos posibilite un desenvolvemento moito máis acaecido para a actual realidade territorial do país, que, como vostede dixo aquí, e tamén se dixo en anteriores ocasións, ao final hai dous países, hai unha Galicia urbana que ten uns problemas e unhas complexidades determinadas, e hai un país, e hai unha Galicia rural que ten outros absolutamente diferentes. E intentar casar nun único marco xurídico ou nun único instrumento de planificación como plan xeral ambas realidades é francamente complexo, e quizás teñamos que ter unha perspectiva máis territorial, máis funcional do que pode ser o marco xurídico, o que pode ser o marco de planificación, para poder adaptalo precisamente a cada realidade concreta. Nada máis. Moitas grazas, don Román. Ten agora un turno 10-15 minutos para remate e hacer as aclaracións oportunas. Vou a ser telegráfico porque supoño que estará a comisión máis cansada que a min, non? E vou empezar xa por o final, é dicir, por que os concellos non se atreven ou non toman a iniciativa de aprobar plans? Porque, claro, os concellos son os que tienen socialmente que responsabilizarse e que transmitir uns parámetros que en moitos casos veñen impostos por toda esta legislación cambiante, heteroxénea, etc., e por uns criterios de crecemento ou de ámbitos, digamos, intocables que non coñece porque non están escritos. Eu entendo, e o digo aí, pois que esos criterios de os límites de crecemento, a cantos anos, que espacios non se poden tocar, a estas alturas xa se pode definir perfectamente pola Consellería, e a partir de aí o Concello diseña o seu modelo de cidade con esos dous criterios básicos: un, canto podo crecer en cantos anos, e dous, que ámbitos territoriais non podo tocar. Se aínda por riba me dicen cales son as previsións do futuro viario e das futuras grandes infraestructuras para conectarlas co plan xeral, mellor. Pero se non, claro, o Concello ten que aprobar un plan e a sociedade percibe que é o Concello que non lle dá ou non lle dá cumprimento ás expectativas cando ese incumprimento, digamos, ven determinado por o que dice a lei ou polo criterio da administración autonómica, non?
Ben, respecto de doña Pontón e do señor Fajardo de se consensuamos ou non e que consensuamos se partimos da lei anterior ou se elaboramos unha lei nova, eu entendo que ese é un dos grandes debates e o digo ao final, é dicir, a mellor a Louga se lle acusaba por algúns sectores de ser moi regulamentista e de falar incluso hasta casi dicir que era casi como un plan, non? Bueno, pois o tema é que tipo de lei queremos, se queremos unha lei básica de mínimos con unos criterios claros e a partir de aí que sean os regulamentos o que fixen as reglas de xogo, pero que sean os regulamentos, é dicir, non que dentro de 10 anos sigamos outra vez co regulamento do 78 ou si traballamos sobre a legislación vixente, pero non evidentemente no sentido da desprotección, no sentido da desprotección do medio rural. E eu creo que o máis difícil de todo este proceso é como conseguimos, por un lado, que se manteña o que está na Louga de protección do medio rural, sobre todo para a Galicia, digamos, con presión urbanística e que ao mesmo tempo se permita aquela Galicia sin presión urbanística e donde o que solicita unha licencia casi habría que poñerlle unha alfombra vermella ou o que quere facer unha actividade económica pois se lle facilite ou se lle poñan os mecanismos para que poda facer, non? Pois como se falaba antes, pois de protexendo, es decir, non desregulando, sino protexendo o ámbito productivo, pero ao mesmo tempo permitindo que o ser humano que o que o habita poda ter a súa vivenda ou que poda desenvolver a súa actividade económica de tipo agrícola ou forestal. Pero evidentemente o que non vale é utilizar iso para, eu teño o exemplo de Pontevedra en rústico, no ano 89 a parcela mínima era 6.000 metros, de 6.000 se baixou 6.000 metros con vinculación á explotación agrícola. Se baixou de 6.000 a 4.000 e de 4.000 a 2.000. A realidade agora é que entre o núcleo do Regueiriño e o núcleo das Nogueiras é un todo. E non se sabe que é núcleo e que non o é. Entón, ese é o problema. É dicir, se aplicamos unha legislación para permitir actividades productivas na Porra de Brollón, estamos estropeando o que queda de suelo rústico e que hai que protexer en Pontevedra, en Vilagarcía ou en Sanxenxo. Ben, a participación pública para min é fundamental, es dicir, hai dous tipos de participación pública. En un plan xeral, a participación do cidadán, do propietario é moi boa, porque mellora o documento, corrige errores, pero evidentemente hai que artellar mecanismos de participación e nos, no seu día o fixemos de todos, e o consenso non ten que ser solamente político, sino de todas as administracións implicadas, todos os colexios, e en cada un dos concellos o consenso do plan ten que ser de todas as asociacións participativas, etc. Temos que recoller nesta lei ou non esos mecanismos de participación? Pois vai depender un pouquiño de cal é o texto que queramos. Se un texto de mínimos, pois a mellor non sería o documento aceitado. Se vamos a regular máis cousas, pois evidentemente eu sí que abogo pola participación, aínda que en algún caso se ten dado unha participación, digamos, con obxectivos espurios e problemas tamén de utilizar a maraña legislativa para atacar planes ou para atacar actuacións. Máis cousas. O tema da normativa estatal, é dicir, algo se vai avanzando, pero todavía temos que pelearnos cando hai unha estrada, o tema das distancias, que é o solo de núcleo, como se articula ese solo de núcleo nas situacións básicas do solo estatal, é dicir, aí hai un campo que sí, que todavía queda moitísimas cousas por facer e donde o que temos que reclamar é respeto para o noso propio sistema de asentamientos tradicionais e para o noso propio réxime xurídico. En canto ao rústico protegido, por exemplo, que falaba doña Patricia, aí o que dicía era que as competencias en disciplina urbanística en rústico para as actividades prohibidas, eu creo que non foi no ano 2010, era daqueles supostos nos que non existía plazo para a exercicio de reposición de legalidade e de repente se pasou de non existir plazo a aplicar o plazo xeral dos 6 anos. Para min é unha incongruencia, é dicir, unha incongruencia porque as actuacións prohibidas en suelo rústico, a infracción, a prescripción da infracción ten un prazo de prescripción de 15 anos. Entón,
pode suceder efectivamente que en estos casos ou en esos casos poda levar a inseguridade xurídica a non existencia de plazo algún, pero entre non existir plazo e aplicar os 6 ou que non coincida o plazo de prescripción o da aprehensión da acción de reposición de legalidade, eu creo que hai mecanismos intermedios, non? Que era o que decía anteriormente. E eu creo que nada máis, porque senón non saldríamos de aquí, podría estar toda a tarde falando, porque, bueno, en fin. E reiterar as gracias, evidentemente. Moitas gracias a vostede, reiteramos as disculpas por telo aí esperando un rato bastante máis do tempo que nosotros preveíamos. Moitas gracias polas súas aportacións, gracias en nombre de toda a comisión, se lle dixo, pero o honor foi noso telo vostede aquí, de verdade. Solo quería comentar dentro do orden do día, ainda que non figura no orden do día desta comisión, un plantexamento para axilidade nas próximas comisións. Temos un tema que se aprobou o plan de traballo desta comisión fai unhas reunións, quero recordar que foi o día 10 do mes de pasado. Entonces hai unha proposta pola parte da mesa, unha proposta de modificación dese plan de traballo, dado que temos un comparecente dos que estaba previsto e dos que se invitou que non pode asistir e non vai poder asistir. Entonces esa proposta fora feita polo Grupo Parlamentar Popular, era en concreto don José Manuel Rei Pichel, e, bueno, sometemos aquí a consideración da comisión, lóxicamente, ese cambio por propoñer unha persona que sustituya a don José Manuel Rei Pichel, porque así xa o convocamos para a última comisión que estaba prevista o día 27. Non sei se están todos de acordo, dado que non iba no orden do día, penso que se debe de someter a un acordo por unanimidade, consideramos que hai acordo. Entonces planteamoslle don Román, vostede como portavoz do Grupo Parlamentar Popular, que nos propoña unha alternativa de sustitución de don José Manuel Rei Pichel. Si, o señor Rei Pichel non pudo acudir por unha serie de circunstancias personales. Nós tiñamos constancia fai uns días, tivemos a posibilidade tamén de buscar outra persoa que tamén falaba co señor Bugallo que suxireu, que era o señor Redondo, para falar tamén de temas de vivienda, pero previamente xa había tido algún contacto coa Federación Galega de Constructores, porque tamén entendíamos que era un sector que obviamente ten moito que ver co planeamento urbanístico e digamos ca xestión posterior e ca ejecución do mesmo, non? Entón, nós en principio plantexamos a Federación Galega de Constructores e en caso de que non poida ser, pois intentaríamos buscar outra persoa que poida acudir. Moitas gracias, don Román. Queda entonces esa modificación do plan de traballo e sin máis asuntos que tratar, levantamos a sesión dando as gracias unha vez máis a todos os comparecentes e a todos os grupos parlamentarios.